Din que o sol veranea en Cangas. Este será hoxe o noso destino. Boa tarde e benvidos a Destino Galicia. Atopámonos na fermosa comarca do Morrazo. Hoxe eleximos como destino Cangas, así faremos unha fantástica viaxe polos lugares máis atractivos desta vila. E tamén temos preparado un fermoso resumo das novas máis destacadas que aconteceron estes días no sector turístico de Galicia. Comezamos así a nosa viaxe. Chegamos ao corazón das Rías Baixas para disfrutar dun dos concellos máis turísticos da zona, Cangas do Morrazo, situado nun inmellorable marco natural entre as rías de Vigo e Pontevedra e flanqueado polas illas Cíes e Oms. A viaxe cara a esta vila mariñeira faise moi doada non só polas espectaculares vistas ao longo do traxecto, senón porque este municipio atópase perfectamente comunicado por medio de vías terrestres, marítimas e aéreas. Unha boa idea é deixar o coche en terra para embarcarnos no catamarán que parte diariamente dende o porto de Vigo en dirección Cangas, Moaña e viceversa. Saen cada media hora e o tempo da viaxe é duns 20 minutos. A travesía é espectacular, xa que disfrutaredes da beleza natural das Rías Baixas. Tamén, ao longo do verán, hai servizo ás illas Cíes, unha oportunidade para coñecer este paraíso natural. Xa no casco urbano de Cangas aproveitamos para percorrer as súas rúas. Paga a pena perderse polo casco vello para comprobar a beleza da arquitectura popular mariñeira típica desta zona. Continuamos o paseo e chegamos á Excolexiata de Santiago, que data do século XVI. É preciso visitar detidamente este monumento e admirar a súa fachada renacentista, as súas tallas e retablos barrocos. A saída e baixando pola Rúa Real chegamos á Alameda, na que se conservan importantes obras escultóricas de Xoán Piñeiro ou Francisco Asorei. A poucos pasos, nos xardíns do Señal, atopamos o paseo que bordea a vila ata chegar á praia de Rodeira. A situación privilexiada dentro da comunidade galega fai deste municipio un dos máis visitados na época estival. Cangas conta con 38 praias que se caracterizan por ter brancas e finísimas areas. Na ría de Aldán descubriremos afastadas e solitarias calas como as de Castiñeiras e Pipín e outras máis accesibles e concorridas como as de Area Brava e Menduíña. Pola súa banda, a ría de Vigo recíbenos cos prácticamente virxes areais de Liméns, Nerga, Barra e Melide. Todas elas enmarcadas por enormes dunas. Para coñecer todo o atractivo desta vila, compre facer un percorrido polas súas 5 parroquias: Aldán, Darbo, Ío, Coiro e Cangas. Cada unha delas cun encanto natural especial propio das Rías Baixas. Hoxe, para facer máis doces as vosas mesas, temos reservado este espazo gastronómico para que tomedes nota da elaboración dun postre.
Ola, boas tardes. Vamos a preparar aquí un bandullo, como facían as nosas abuelas, cun pouquiño de fariña, sal, a ralladura de limón, un pouquiño de naranxa, se se quere, unhas uviñas pasas, o azucre, uns ovos e a calabaza. Vamos a embadurnar o molde un pouco de manteiga, así, para que non se nos pegue. Botamos un chisquiño de fariña para remecer así. E agora vamos a bater os ovos co azucre. Mesturamos o azúcar, máis ou menos un pouco a ollo. Unhas 6 cucharadas ou así. E agora mesturamos. Botamos un pouquiño de sal. Chasquiño. Así, vamos un pouquiño de naranxa. Botamos a mangueta. Remexemos. Vamos a botar a fariña. Vamos a ver como queda así. Xa está máis ou menos misturado. Deixamos de remecer e botamos as pasas. Así o gusto, como as pasas máis ou menos lle gusta. A gusto de cada un, moitas, poucas, como ustedes queiran. Vamos ao último paso, a botalo no molde. Raspamos así un pouco. E agora vamos a poñer ao forno medio, máis ou menos, sobre 40 minutos, máis ou menos. O transatlántico máis luxoso e de maiores dimensións que existe no mundo é o Queen Mary 2. Ao longo deste verán verémolo atracar nos portos de Vigo e da Coruña. Nos aproveitamos unha destas visitas para coñecer con todo o luxo de detalles o seu interior. O Queen Mary 2 caracterízase por ser un dos maiores transatlánticos do mundo. Posúe un moderno deseño e o luxo predomina en cada unha das dependencias do buque. Atracou na cidade de Vigo con 2.350 pasaxeiros a bordo e nós aproveitamos para coñecer estas instalacións únicas nos buques de recreo. Son poucas as persoas que sen embarcarse poden disfrutar dun percorrido por esta fermosa embarcación. As súas medidas son impoñentes, máis de 3 campos de fútbol de eslora, 14 cubertas con capacidade para 2.600 pasaxeiros, que son atendidos por unha tripulación de 1.300 profesionais. O cruceiro ofrece cómodas estancias equiparables a hotéis da máxima categoría. As cabinas van dende os 50 metros ata os 200, que miden as mellores suites deste buque. Cada unha delas decoradas e adaptadas para estancias de luxo, a meirande parte cun balcón privado. Dentro das amplas zonas de ocio, o Queen Mary 2 conta con 5 piscinas distribuídas nos diferentes cubertas.
un luxoso casino, área de xogos e unha completa biblioteca. Tamén na zona de recreo destaca o teatro, con capacidade para 1000 persoas. E un completo planetarium, que é o único do mundo dentro dun cruceiro. Os hóspedes poden contratar variados servicios como garderías, maiordomo personal ou algún tratamento de beleza no balneario. A gastronomía tamén é a protagonista nos servicios do Queen Mary. Hai 10 restaurantes para elexir cociña internacional. Os pasaxeiros que poideron reservar con meses de antelación pagaron dende 2.400 euros a pasaxe máis barata ata preto de 40.000 da máis cara. Unha aventura de luxo nun cruceiro único no mundo. Agora este novo cruceiro será o encargado de facer unhas 20 travesías anuais entre Inglaterra e Nova York. Polo de agora verémolo entre os meses de agosto e outubro, atracar en 3 ocasións en Vigo e no Porto da Coruña. Continuamos a viaxe pola comarca do Morrazo e decantámonos por percorrer parte do patrimonio histórico. En Cangas destacan os castros de O Castelo en Darbo, Liboreiro en Coiro e o máis especial é o Facho no Ío, por ser único en Galicia e tamén na Península Ibérica. Nestes castros atopouse cerámica da época romana. Para coñecer máis polo miúdo toda a oferta desta vila, o Concello oferta na súa páxina web interesantes rutas como unha viaxe polos espazos naturais ou unha ruta ecolóxica pola comarca. Cada un dos percorridos describe o grau de dificultade e os puntos máis interesantes da viaxe. Cangas tamén ofrece unha variada oferta de aloxamentos, así existen 4 campings, hotéis de diferentes categorías e tamén fermosas casas rurais, como a de Aldán, que fora unha antiga casa de Salazón, da que nós xa vos falamos noutro programa. Todo o patrimonio artístico e cultural desta vila mariñeira, xunto á situación xeográfica privilexiada, invitan a calquera a perderse polas terras de Cangas. Ademais, en calquera época do ano, xa que Cangas goza dun clima excepcional tanto no inverno como no verán. A vila de Betanzos conta cun fermoso parque cheo de historia e de curiosidades. Coñécese co nome de Pasatempos. Nela atoparedes diferentes rutas entre estatuas e pasadizos. A idea do parque é mostrar unha serie de leccións escolares para as escolas que eles mesmos dirixían e tamén facer unha representación da idea política, da idea da organización social que naquela época, en 1800, finales do século XIX, se tiña como modelo para o cambio que estaba previsto e que a partir do 1933 que morreu o propietario do parque, desembocou na Guerra Civil. As fortunas adquiridas en América polos irmáns García Naveira posibilitaron a súa misión filantrópica en Betanzos a comenzos do século XX. Eles financiaron a construción de escolas municipais, Casa do Pobo, o lavadoiro público e 2 hospitais. O espacio central entre os edificios foi un grande parque, chamado do Pasatempo. O parque concibiuse como un espacio didáctico onde se representan conceptos de xeografía, tecnoloxía ou historia, a meirande parte deles en 3 dimensións.
No Parque do Pasatempo temos unha serie de relieves moi interesantes. Un deles é o que podemos ver aquí detrás miña. Este relieve é a representación de cal foi a idea dos creadores do parque, os irmáns García Naveira. Este relieve representa cal é a conducta, o comportamento que temos que ter para conseguir o obxectivo final, que é o capital. Esta xente foi unha xente que fixo moitísimo dinero en América e, según eles, seguiron este esquema para chegar hasta o seu obxectivo, que foi gañar moitísimo diñeiro e utilizarlo para facer unha obra filantrópica, unha obra social en Betanzos. A organización social e política e a renovación do lema revolucionario Patria, Liberdade, Fraternidade e Legalidade empapan os recunchos que merecen atención. Por exemplo, na man dereita, a muller da Estatua da Caridade sostén un micrófono para transmitir a súa mensaxe. Además de ter toda a superficie de Parque do Xardín, ten unha serie de grutas subterráneas que algunhas delas son visitables hoxe. Outras non se poden visitar porque son demasiado estreitiñas e non se pode pasar facilmente, pero o parque está todo horadado e feito con cemento Portland, que foi unha das primeiras veces que se traballou con este tipo de material en Galicia e en España tamén. O parque está moi inspirado en unha serie de parques públicos daquela época. Un deles é o Parque de Beachmont en París e outro é o Parque da Ciudadela de Barcelona. Durante moitos anos o parque permaneceu no abandono, ata o 86, cando se realiza un estudio para a súa restauración. No 96, coa Escola Taller, respetáronse as ruínas e o proxecto inicial, incorporando unha colección botánica ou arboretum con espacios reservados ás especies representativas dos continentes. Seguindo co criterio didáctico original do parque, fixemos unha colección botánica no Parque de Pasatempo. Agora mesmo estamos nun punto desde que podemos ver a colección de plantas originarias de Australia, as plantas que teño na man dereita, e detrás dela temos tamén as plantas procedentes de África e de Europa. O parque permanece aberto ao público durante todo o ano. Para as visitas guiadas para grupos, compre consultar o horario. En pleno corazón do Porto Pesqueiro da Guarda atopamos un fermoso aloxamento. O convento San Benito foi hai 5 séculos un mosteiro de monxas benedictinas e hoxe é un aloxamento apacible para disfrutar dunha das vilas máis turísticas, a Guarda. Fronte ao Porto Pesqueiro da Guarda érguese o Hotel Convento San Benito, un fermoso aloxamento que aparece como unha xoia do século XVI nesta tranquila vila mariñeira. Este convento inaugurouse como hotel monumento hai 14 anos. Ten categoría de hotel de 3 estrelas. Todo o conxunto preserva os detalles orixinais de cada unha das estancias máis significativas da construcción. Conta con 31 cómodas habitacións, todas elas exteriores e distribuídas polas antigas dependencias nas que descansaban as monxas da orde benedictina. Estas están comunicadas co resto do convento, polo que fora o corredor dos baúis, no que depositaban os seus enseres. Cada unha das habitacións están decoradas con fermosas pezas restauradas. Todas teñen o seu propio estilo e cada unha delas goza dun peculiar aroma. Todo o convento está decorado cun estilo clásico, no que abondan as imaxes religiosas e valiosas antigüidades perfectamente restauradas. Conta cunha ampla sala de estar e con pequenos salóns para a lectura. Cada rincón conxúa a comodidade co sosego, característico deste aloxamento. Un
Un dos espacios máis chamativos é o antigo claustro, que conserva en perfectas condicións. O prezo da estancia por noite varía entre os 37 e os 98 euros. A proximidade do convento San Benito cos principais areais do Baixo Miño e do norte de Portugal son unha invitación máis para descansar na fermosa vila da Guarda. Estuve viviendo en Orense durante 1 año y medio, casi 2 años, ¿no?, en el barrio del Couto. Y bueno, pues también ahí tuvimos la ocasión de conocer pues algo de la Galicia profunda, ¿no? Y bueno, pues qué decir de esta tierra, ¿no?, llena de historia, ¿no?, llena de leyendas, de mitos, llena de anécdotas y sobre todo llena de seres humanos pues que te acogen, ¿no?, que te dan su calor, que comparten contigo, ¿no?, sus vidas, sus historias de la manera más sencilla, ¿no?, y más humilde. Bueno, para mí es siempre entrañable volver a esta tierra, pisarla y pues en la medida de lo posible quedarme más allá de mi quehacer profesional. Con estas fantásticas vistas da costa de Cangas do Morrazo despedimos o programa número 33 de Destino Galicia. Gracias por estar connosco cada xoves e que pasedes unhas felices vacacións.